O Ministerio de Interior anunciou en decembro a súa intención de unificar os cuartéis de Cambados e Vilagarcía. Con esta medida, o Corpo Vilagarcián trasladarase ao novo cuartel da Mercé de Cambados, unha decisión que non gustou ao Partido Popular da capital do Salnés. Os populares levaron a pleno unha moción para manter a benemérita na vila que non prosperou. Agora a formación que lidera Alfonso Gallegos sairá ás rúas para recoller firmas buscando un apoio contra este traslado. Son moitos os vilagarciáns que mostran o seu apoio. Pois non me parece moi ben, porque penso que aquí tamén é necesario. Aquí, cando temos unha cousa, está institucionalizado, a Guardia Civil estuvo toda a vida en Vilagarcía, toda a vida. A mí me dá igual que vayan pola que estén aquí. Que vou opinar? Que non me parece ben, pero... A mí non me parece moi ben porque claro, queda sin servicio aquí, me imagino. Pois non me parece ben, a verdade que non. Bueno, a mí eso me parece mal. Hombre, se está mellor ali, que aquí se non lle dan os terrenos e non edifican, tendrán que ir para algún sitio. Eu me parece que está ben, tampouco quedan tan lexos. É unha zona bastante estratégica para moverse pola parte de lá. En dito pleno, os populares recordaron ao goberno local que a criminalidade non deixa de aumentar en Vilagarcía. Os vilagarciáns enquisados tamén consideran que a vila estaría máis segura mantendo a Garda Civil. Estamos ben, que estamos protegidos, pero eu sempre pregunto por que se temos algo non lo teñen que quitar, que non votamos, nada máis. Ahora que veñen as órdenes de arriba, manda quen manda. Supoño, porque se pasa calquer cousa é o micho que se ver aquí. Porque de aquí a Cambados hai 7 kilómetros. Bueno, mellor era coa Guardia Civil e coa Policía, non? Sentiríamonos moito máis protegidos. Tampouco Cambados está moi lexos, non? En caso de pasar algo. Eu creo que non, moito non vai a afectar, o único os que viven aquí os guardias civiles, pero a nós non creo, temos a Policía Nacional e temos a local, e de Cambados aquí chegar un momentiño, non? Me imagino que seguiría estando aquí, seguiría estando mellor protexida, digamos. A pesar do traslado, dende o Ministerio de Interior anunciaron que a Garda Civil reforzará a súa presenza en Vilagarcía no ámbito das súas competencias, servizos fiscais e de fronteiras. A seguridade cidadá manterase nas mans da Policía Nacional e da Policía Local.